Moi boas a todos e de todos. Son Olaya do Pico, do equipo de Escúbreas. Hoxe estamos aquí para coñecer a 4 mulleres da industria musical que son increíbles e que fan un traballo extraordinario. Pero antes de comezar a falar con elas e facerlle diversas preguntas, acompáñanos tamén Carmela Silva, presidenta da Deputación de Pontevedra, que vai a dar unhas palabras tamén. Bueno, primeiro, agradecer a estas 4 poderosas mulleres que hoxe nos acompañan, porque é fundamental que as mulleres, moi particularmente as mozas, teñan referencias. É fundamental. Unha dos graves problemas que temos as mulleres en todos os eidos é a invisibilización. Por moito que teñamos éxito, incluso, non? As mulleres que hai que preguntarse que é eso do éxito, non? Porque tamén ese concepto éxito é bastante patriarcal, non? Nos consideramos que o éxito son outras cousas, moito máis potentes e máis humanas, non? Pero incluso nese concepto, non? Patriarcal do éxito, mulleres como elas as 4, que teñen un proxecto vital en torno á música moi consolidado xa, incluso elas non teñen as mesmas palestras que eles, o cual é indignante. Me dixeron outro día que non use tanto a palabra indignación cando falo da situación das mulleres. Por certo, mo dixo un home. Entonces pensei, pois sí, me teño que indignar todavía máis, non? Estou acertando cando me indigno, porque no eido da música, cando un analiza os datos obxectivos, é dicir, estadística pura e dura, pois se ve que elas están máis formadas, teñen mellores currículos, están máis matriculadas nos conservatorios, nas escolas de música. Agora, eso sí, cando eso remata e hai que construir unha carreira profesional, entonces os datos non é que disminúan, es que caen como se fueran nun aguseiro negro. E claro, pois nos temos que indignar, porque non responde a ningunha cuestión obxectiva, non? Responde exclusivamente a desigualdade histórica na que vivimos as mulleres. Elas as 4 son mulleres que ocupan espacio na música, que son grandes referencias, pero que ademais teñen unha mirada e unha voz de muller, que tamén é tan importante, non? Eu sempre digo que é importante que as mulleres cheguen a todos os eidos, pero máis importante é que con elas cheguen todas as mulleres. É dicir, que teñamos unha posición de defensa dos dereitos do 52% da poboación, que non me olvido de decir nunca, eso repito continuamente, porque aínda non calou. Nós non somos un colectivo, somos máis da metade do mundo. Polo tanto, Descúbreas nace coa intención de visibilizar as mulleres, de facer un gran directorio, de facer que as administracións públicas, neste caso nós imos traballar moi particularmente en Pontevedra, pero queremos ampliálo a Galiza e queremos ampliarlo ao resto do Estado, que haxa un directorio de mulleres para que ninguén nos poida decir que non atopamos mulleres. Pois mirade, se non atopades é porque non buscades, porque habelas hainas. Así que un directorio moi potente, onde van a aparecer moitas mulleres para que as administracións públicas cando contraten, pero tamén todo o que ten que ver con o sector privado, saiba que hai mulleres moi potentes que teñen que ter unha carreira profesional e que todas e todos temos que crear alianzas para que eso sexa posible. Tamén mentorización, newsletter con información, creación de redes entre as mulleres que queren construir a súa carreira profesional e todo o sector privado para que se impulsen esas carreiras profesionais, igual que se fai con eles, e moitas outras actividades que se vai a facer con Descúbreas. Dentro delas está este ámbito de conversas, de conversas con mulleres, que van a poder reflexionar
cara ao público, é dicir, que van a ter palestras para falar, para expresarse, pero tamén para contactar, para conectar con escolas de música, co sector privado e tamén con esas mozas que queren construir unha carreira musical e que van a ter en elas as referentes. Esta é a primeira conversa que imos ter, que vai a ser, sen dúbida, moi potente, porque estas son mulleres que, ademais de dedicarse á música, son mulleres con un currículum potentísimo e que, ademais, teñen moito que aportar tamén desde o punto de vista da reflexión. Precisamos trasladar esa reflexión. Que mellor que elas coa súa voz. De novo, teño que felicitar a Olaya, unha muller nova, sempre o digo tamén, non? Nós, as que xa somos máis maiores, eu aboa por primeira vez, o sea, xa son unha señora maior, somos herdeiras de outras mulleres que antes aportaron tanto, non? Para que esteamos aquí e ver que hai mulleres novas como Laia e a súa equipa que son capaces de construir esta extraordinaria idea que Descúbreas, pois fai que eu sexa optimista. Bueno, eu son optimista por natureza, porque se as mulleres fóramos pesimistas non avanzaríamos nada, non nos queda outra que ser optimistas e creer que somos capaces de cambiar, porque imos a cambiar o mundo. Lle guste a quen lle guste, poñan todos a trancos que queiran, é dicir, que se cansen de poñer a trancos, porque non hai quen nos pare, non? Por lo tanto, Laia, de verdade, gracias a Regala Música por esta idea, por todo o que están construindo. Comenzamos en decembro e xa esta plataforma ten feito moitísimas accións para visibilizar e denunciar a situación das mulleres na música e promover que eso cambie, porque o que queremos é transformar, queremos que a metade de todos, esa tamén das mulleres da música, que ocupen a metade dos espacios. Así que moitísimas gracias a todas, de verdad, que é un honor. Sodes unhas mulleres valientes, como decimos en Galicia, rexas, que é unha palabra que me encanta. Non hai ningunha outra palabra no mundo que defina mellor como son as mulleres galegas. Rexas, non? Fortes, con capacidade de camiñar cara adiante. E nada, a todas as persoas que nos acompañades, pois tamén moitas gracias, porque é imprescindible crear esas alianzas, non? Con todo o que significa o mundo da música, porque xuntas somos máis fortes, e se eles nos acompañan, pois moito mellor para eles, porque estarán no lado bo do mundo, non? O lado malo do mundo é estar en contra de a outra metade. Como veo que hai algún el, pois tamén o quero saudar particularmente, porque as mulleres somos integradoras, creemos no 50% para todos e para todas, e nos encanta que haxa homes que se comprometan con a loita máis fermosa que hai, que a de igualdade. Gracias, Vicky, dende a área de igualdade tamén por ese traballo que se está facendo, a xefa da área de igualdade. Me gusta nomear as mulleres que forman equipas, non? Eu teño a sorte, e con isto remato, de poñerlle voz o que se fai na Deputación de Pontevedra, pero eu non son nada, nin seríamos capaces de montar nada se non houbera outras moitísimas mulleres que son as que traballan no día a día. Así que gracias, Lucía, gracias, Vicky. Agora, pois xa continuamos con este acto que, sin dúbida, vai a dar moito que falar, porque nós, as mulleres, estamos decididas a dar moito que falar. Gracias. Moitas gracias, Carmela. Bueno, hoxe é o día de estas 4 mulleres e a todas as que representan, así que para que as coñezades un pouquiño mellor, imos poñer un vídeo de presentación para que poidades ver un pouquiño máis do seu traballo, e logo elas xa contarán máis do que fan e de toda a industria musical. Raquel Seijo leva 16 anos á fronte da súa promotora Suite Nocturna
Estudou xornalismo, pero dedícase profesionalmente á realización de concertos con artistas nacionais e internacionais, como Arctic Monkeys, Lauryn Hill, Amaral, entre moitos outros. E non só organiza concertos, tamén festivais como o Festival Underfest en Vigo ou o ciclo Galicia Importa. Ademais, é membro da Asociación de Promotores Musicais e a presidenta da Asociación Festivais de Galicia. Susana é a voz de Agorafobia, unha banda que naceu cando ela tiña 16 anos, formada integramente por mulleres e que xa se converteu nunha das bandas máis recoñecidas de Galicia. Ademais da súa carreira como integrante de Agorafobia, Susana é profesora na Academia Pop School de Ribeira e realiza labores de produción e comunicación dentro da industria musical. Patricia Hermida é manager e produtora de concertos. Traballa no desenvolvemento de carreiras de artistas como Susana Seivane ou Heredeiros da Cruz, entre outros. É licenciada en Dereito Económico Empresarial, máster en Propiedade Intelectual e Técnica Superior de Produción Audiovisual e Espectáculos. Desde 2019 é copresidenta da International Music Managers Forum e axudou a fundar a Asociación de Mulleres da Industria Musical. Mariña é alumna da Escola Estudo Bonobo, onde está a formarse en produción musical, e tamén é a voz da banda Furious Monkey House. Comezou na música asistindo a clases extraescolares do Colexio Barcelos. Canta e toca varios instrumentos, e colabora, por exemplo, co Gibson Generation Group. Como podemos ver, son 4 mulleres que non paran de formarse, fan moitísimas cousas, non só se dedican soamente a un posto dentro da industria, pero eu quero que elas sexan quen conten quen son, que fan e o que podemos aprender delas, sobre todo pois, as que nos queremos dedicar á música ou queremos dar os nosos primeiros pasos dentro desta industria. Así que, bueno, vou a preguntar así dende o principio para coñecervos tamén un pouquiño mellor. Que vos aporta dedicarvos á música, cal foi ese momento clave para vos de decir este é o momento, eu quero estar na música? Así que a que queira comezar? Vale. Pois, a ver, eu empecé un pouco como de casualidade realmente, porque eu era moi pequena, o sea, teño 17 anos, pero foi porque eu estaba en clases de coro no colexio, en extraescolares, e porque me fixeron esta proposta de empezar o grupo, que ao principio non sabíamos nin que íamos facer con el, porque era un pouco facer música e facer temas, pero non a través de aprender de outros artistas, sino de facer nosos propios temas. Entón, pois, ao final, porque saeu super guai, porque podemos seguir facendo música hoxe, pero ao principio foi iso, de casualidade. Eu síntome super afortunada e obviamente quero seguir facendo música sempre, dentro da capacidade, o sea, dentro do que poida. Non, obviamente, a ver, eu que sei, dedicarse á música, soamente á música como artista, hoxe en día igual é un pouco complicado, pero eu sei que non vou deixar de sacar música, sabes? Bueno, pois eu empecei nisto xa fai... non capito a xente, pero... Pois xa fai 18 anos, levo 15 coa miña empresa. A verdade é que me considero tamén moi afortunada de chegar ata aquí, de levar 15 anos coa miña empresa, que é un logro realmente, sobre todo dedicándote íntegramente a este sector, que é o que decimos, pois moitas das que estamos aquí, Patrick tamén, lógicamente nos dedicamos soamente ao noso sector, non temos unha actividade paralela e vivimos exclusivamente da música. E creo que é algo moi importante porque resalta o valor que nos cansamos de dicir dende a parte tamén das mulleres, o valor empresarial da música e o valor como sector tamén da música e das mulleres no que formamos. En isto sí que temos moitísimo traballo por diante, porque vivimos, vamos, a descompensación da que falabas no noso sector, na parte empresarial, na parte artística, por suposto, tamén hai unha descompensación, pero, bueno, na parte empresarial xa é brutal, o sea, é unha cousa, xa, hai poquísimas mulleres que cheguen a un nivel
ter a súa empresa, a súa promotora, ou como Patri tamén, de ser a súa parte de manager, de organización, hai poquísimas. Eu estábamos falando agora, por exemplo, na Asociación de Promotores Musicais, que a nivel estatal de España, nas que nos formamos parte como empresa, pois agora mesmo no 2019, no último anuario, somos 75 persoas, individuais, 75 empresas, e só 10 somos mulleres, o sea, é brutal. E iso no 2019, cando eu entrei nesta asociación APM, pois éramos como 50 empresas, éramos 3 mulleres. Entón, hai que miralo pola parte positiva, que hai un camino feito, pero tamén hai que ver que queda moitísimo por facer, e que somos poquísimas neste sector. Entón, despois, da parte do que significou para min, pois eu empecé traballando nunha empresa para outra persoa, e de repente pois vin que a mí me gustaba involucrarme máis, facer as cousas como eu creía que debían facerse e non como se facían. Entón, bueno, empecé a ter problemas coa persona con que estaba traballando lóxicamente, porque quería aportar e impoñer un pouco a miña voz, pois son así, un pouco así. E, bueno, ao final, pois, a relación rompeuse, e me acordo que el cando eu me fun desa empresa, me dixo, bueno, ti con que vendas un par de cotis xa... Aparte me foi así a frase, con que vendas... De cotis. Me dixo, ti con que vendas un... De cotis o artista, non claro, cotilleros. Non, porque claro, isto fai, pois... Claro, que coti agora non era o que era fai 15 anos, claro. Bueno, con que vendas un par de cotis xa solventas. E me pareceu tan mal esa maneira de decirlo, bueno, vas a vender tal, porque te hace ilusión, e xa está, non? Que eu dixen, pois non, eu vou a montar a miña empresa, e vou facer, e vou sacar adiante. E bueno, 15 anos despois, pois sigo frente da miña empresa. O momento para min fundamental, que así como pois hai xente que te bota para atrás, como hai moitísimas neste sector, que te pon trabas, non te quere facer a menos, non escoita dentro cando estás nunhas conversas pois de producción duras, con negociacións moi fortes, se queren tal, e tes sempre que como que botar para diante, tamén hai outros homes que tamén apoiaron. Eu, por exemplo, o meu primeiro concerto como empresa, eu sola, foi o concerto de despedida del Canto del Loco no Multiusos do Sar, que eu, realmente me vin sobrepasada, porque era o meu primeiro concerto, eu sola era a despedida da gira de zapatillas, del Canto del Loco en el Sar, que era unha barbaridade de peña allí metida. Pero, por exemplo, nese caso, o manager do Canto Loco confiou en min porque había unha relación previa e dixo, tío, podes facer, veña, que o podes, e confiou en min. Entón, eso tamén para min foi ese momento que decías ti, pois de decir, joder, pois hai alguén que sí que confía, eu tamén confío e vou a sacalo. O saquei, vamos, non dormín en 5 días, pero o saquei. E despois, pois, o outro día, o comentábamos, e despois no 2018 volvín a encontrarme con Dani Martín nunhas súas xiras xa en solitario, e comentábamos, ele estaba celebrando os 18 anos de xira, e eu dicía, pois mira, volvemos a encontrarnos aquí outra vez, facendo eu outra vez promovendo un concerto teu, pois eso, 15 anos despois. E para mí ese momento, verdade, que me fixo reflexionar de cara atrás, e foi moi bonito. E xa deixo o rollo. Bueno, pois a miña vinculación co mundo da música creo que foi moi temprana cando empecé a utilizar o cantar como moneda de cambio para que os profes que subían ao cole onde eu iba me levaran no coche. Eu cantaba Lady Lady e eles subíanme no coche a cambio. Lady Lady. Lady se pinta los ojos de azul. O sea, estamos falando de ano 83, que maiores vamos. Aí tiña claro que o meu mundo estaba vencellado ao mundo da música. Continuei formándome, formei incluso un grupo que xa daquelas éramos pioneiras, porque, bueno, era un grupo de aquí de Vigo que se chamaba Avalon, era un grupo de música folk única e exclusivamente formado por mulleres, onde, bueno, poderíamos facer unha conferencia aparte sobre o tema de ser precursora nos anos 90 e 2000 ao respecto. Ensinoume moitísimo, pero tamén me ensinou que non era o suficientemente boa como para permanecer en riba dun escenario e que o meu amor pola música era tan grande que obligoume a reciclar para poder ofrecer ese soporte a artistas e a outro tipo de profesionais dende a parte de atrás, dende o backstage. Aí foi cando fun reciclándome e estudiando todas esas cousas que sonan moi bonitas, pero que ao final hai que facelas e que levan moito tempo e moito esforzo. Un pouco por o que decía Carmela antes, de esa validación que necesitamos ter en cada paso que damos,
en esa interlocución que mencionaba Raquel, poder demostrar que estás ao nivel da persoa que tes enfrente e incluso que podes chegar a superala, non? Esa necesidade que ven imposta, que pesa tanto e que é tan custosa, porque logo está o tema da conciliación, o seguir estudiando, o seguir formándose e o defender unha empresa que ti no seu momento decidiches montar e para que decidiches apostar. O meu caso é un caso extraordinario, porque sí que eu tive un home bo e xeneroso que foi o que me validou. Eu non olvidarei nunca, eu empecé tamén traballando para un señor, e, bueno, era como a súa sombra, iba a todas as partes, preguntaballe absolutamente todo, de feito chamábame pesada, déjame en paz xa, que teño que traballar, non me preguntes tanto. E organizamos un festival que lembro con moitísimo cariño, que se sigue facendo e que seguimos facendo, que é o Festival de Música Folk de Guísamo en Bergondo. E a miña sorpresa foi cando chegamos ao día da celebración e nos chega unha mensaxe a toda a equipa que estábamos ali traballando que nos decía: sinto moito, teño febre, non podo ir a traballar, pero eu tiña un anexo: te buscas la vida. De repente deixoume soa ao frente dunha produción que estaba máis que amarrada e era moi sinxela, a día de hoxe pareceme moi sinxela, pero naquel momento pareceume un mundo tremendo, e esa foi a miña primeira incursión, non? A partir de aí, bueno, delegou moitísimas responsabilidades en min, eu tive a oportunidade de desenvolverme, de seguir formándome, eu non deixei de estudiar dende que teño 4 anos, levo toda a vida sabendo, buscando, bueno, formándome e, bueno, chegou un momento en que xa pasei de traballar a que me despediu para ser a súa socia, non? E fundar unha nova empresa da que son socia, que acabamos de facer 10 anos neste ano pandémico, que se chama .bit, e nos que traballamos con mulleres como Susana de Agorafobia, que non saía no vídeo porque supoño que non é cuestión de repetirse. Ela sabe de primeira man como traballamos e, bueno, aquí estamos intentando, como decía Raquel, abrir os codos ben para que nos deixen facer o noso traballo en igualdade de condicións. Non estamos pedindo absolutamente nada máis que ninguén, simplemente que nos deixen amosar que tamén sabemos facelo igual que a eles. Bueno, eu lembrome que dende moi pequeniña sempre tive en inquedanza por cantar, por facer... Lembrome que facía voces cando escoitaba cancións, entón comecei a formarme tamén nun coro como Mariña, non sabía que comezaras aí, e comecei tamén a tocar a guitarra con 10 aniños, e a partir de aí, pois, foi un amor incondicional, non? No instituto decidimos montar a banda, non sei como xurdiu o de que fóramos todas mulleres, pero foi de unha maneira moi orgánica, non? Éramos amigas, todas nos gustaba a mesma música, entón, por que non? Non cuestionamos o feito de, oye, que somos todo tías, non, simplemente queríamos facelo e fixémolo. E moi contentas, e dende aí estudando, compoñendo, e creo que a día de hoxe non sería capaz de vivir sen esa necesidade que teño de expresarme a través da música. Pois moitas gracias, porque a verdad é increíble ver diferentes puntos, non? Diferentes formas de entrar dentro da música, xa sexa de casualidade, porque xa desde pequenas, ou por interés xa de outro tipo. Por exemplo, gustoume moito un detalle, non? De repente chegar á música, que dices ti de unha maneira orgánica, e xusto quería che preguntar, tanto a Mariña como a ti, porque ao final, bueno, Furious, sodes todos rapazas, menos un compañeiro, e vos sodes todas rapazas, entonces, que diferente, por exemplo, ti que levas máis tempo, xa erades un pouco máis maiores cando formaste esa banda, pois, que diferencias pudeches ver, ou dende que empezastes a facer os vosos primeiros concertos ata agora, con eso de ser unha banda femenina? Eu recordo que cando comezamos non había grupos de mulleres, había moi pouquiños. A lo menos os festivais aos que íbamos sempre eran grupos de homes, como os técnicos de son, técnicas de iluminación, todo homes. Entón, nós tiñamos 16 anos e estábamos nese mundo rodeados de homes e era como, wow, de repente éramos como unhas neniñas, non? E eu creo que a día de hoxe
todavía falta moito por camiñar, pero a día de hoxe xa hai moitas máis bandas de mulleres, nas escolas hai moitas alumnas que deciden seguir adiante e compoñer. Eu penso que está mellorando, pero aínda falta moitísimo para mellorar. O sea, sigo vendo festivais e sigo vendo que os cabezas de cartéis son homes, non son mulleres. E hai grupos de mulleres que poderían ser cabezas de cartéis perfectamente. E non está sucedendo a día de hoxe. Por qué? Porque J Balvin e non Rosalía, si están igual. É un dato bastante interesante para reflexionar. Eu creo que todas, pero todos, sobre todo, que son moitos os que como dixo ben Raquel, os que están aí montando os festivais, pois quizás deberían pensalo, porque a maioría tamén son homes, non son mulleres as que están nesa cabeza. Mariña, eu queria che preguntar, porque ao final tires un exemplo de unha rapaza que montou un grupo de casualidade dende que eras moi nena. Esperemos que non podo ver a xente que nos está vendo a través de internet, pero sí que nos contes o mellor como viviches ti toda esa época de ter que ensayar, de montar a banda cos teus amigos. Pode ser que é un pouco máis disciplinario. Como viviches ti? Pois se hai unha rapaza que de repente quere montar a súa banda cas súas amigas, pois como é todo ese proceso? Como te sentiches ti tamén a hora de empezar así a facer cousiñas? Pois, a ver, a min pasou un pouco como a Susana, como que ao principio non éramos conscientes de, oye, somos casi todo tías, sabes? Non o pensamos en ningún momento, simplemente empezamos e xa. Ademais, nin sequera foi como unha iniciativa nosa propia, sino que nos coordinou o que era nese momento o noso profesor de coro, que sigue sendo o noso profe agora, que é Gonzalo Maceira, que é o que nos sigue coordinando ainda a día de hoxe, ainda que obviamente nos agora temos moitísimo máis poder dentro da banda, obviamente, que tiñamos 10 anos. Pero, a ver, nós sempre vimos a banda como un hobby, unha actividade extraescolar, vas un par de veces a semana a ensayar, fas temas, non sei que, pero ao final, unha vez que empezas a tocar e unha vez que te empezas a facer maior, pois, jova, reflexionas e dis, a ver, que imos facer con isto, cal é o noso papel dentro da banda, como vais a ir. Decidimos seguir para adiante. Eu o que vexo é que as chicas sempre temos que demostrar que o facemos ben, vaya, como que os chicos nunca se cuestiona que o van a facer ben ou que son vos profesionais ou o que sexa, e nós sempre temos que demostrar, mira, oye, sei facer isto outro, porque como que sempre te van a facer como a menos. Entón, iso é algo bastante frustrante, pero que realmente cando iso é algo que nos damos de conta dende hai moi pouco tempo, porque ao final, cando eres pequeno, pois non te das conta, estás aí cos maiores, tal, axudas a montar as cousas, efectivamente é todo un mundo de homes, o sea, está clarísimo, sí que se ven agora máis mulleres, pero está todo cheo de homes, non sei, pero vaya, que é algo do que te das conta máis adiante. Pois moitas gracias, porque me parece moi interesante o que acabas de decir. Ao final, moitas das rapazas que van a empezar pouquiño a pouco, chegará a un punto millón no que se pense máis isto, e sobre todo que te deches moi conta moi nova. Bueno, falo como se tuvera moitos anos, pero darse de conta canto antes tamén te axuda a ter outra actitud e outra mentalidade a hora de afrontar o mellor algún tipo de problema nos escenarios ou atrás. Agora, así cambiando un pouquiño tamén de plano, sí que nos gustaría o mellor para aquelas persoas que non coñecen que é a figura do promotor, que é a figura do manager, pois que nos podedes contar así unhas pinceladas de cal son as vosas funcións neste mundo, sin ser moi técnicos, pero sí que o mellor hai unha rapaza que nos este escoitando e diga, pois a mí gustaríame facer eso, non? Porque, como dixo Patricia, que me pareceu moi interesante, a veces non che gusta estar encima, pero ti queres te dedicar á música, coñecer o mellor un pouquiño o vosso traballo. Unha cousa que me gustaría destacar, e non sei se tamén vamos con Patricia, me parece moi positivo o que lles pasou ás dúas, que cando formaron as súas bandas non se plantexaron que era raro que fora de mulleres, o sea, creo decir, eso me parece moi positivo, non me parece un dato anecdótico, o sea, creo que nese sentido, por eso que hai un camiño feito e que se está facendo ben, porque o feito de que vos agora evidentemente surden problemas e te vas dando conta de outras realidades e eres sensible a elas, cousa normal, pero que no inicio dese arranque non te pararas a pensar en plan, bueno, cuidado, isto é raro, no, pues claro que non é raro, o sea,
ninguén nos ten que hacer sentir que facemos algo diferente nin algo distinto. Isto ten que ser a normalidade absoluta, ninguén se ten que plantexar, joder, é raro que sexa muller, non? Aquí, non é raro, o sea, e iso tedes que seguir sendo conscientes e me parece super positivo que os pasar as dúas, solamente iso. Perdón, pero é que é moi curioso porque no meu caso, cando montamos a banda, nadie se cuestionou o por que estamos aquí, por que vamos a facer isto, pero si o empezas a cuestionar cando estás no sector, xa. Sí, por eso. Como, por qué? Claro. Si eu no momento de crear algo non... Sí, por eso, eu creo que eso pasa a todos os niveis, porque tamén eu, pois, cando empecé e tal, pois tampouco tal, de repente te vas vendo, e sí que te vas vendo rodeada nun mundo maioritariamente masculino, entón, sí que a veces vives certas situacións nas que che fan plantexar iso, pero eu creo que debes seguir adiante e non... quero dicir, non é que non penses que é así, porque sí que é así, pero non regodearte, non se pode decirlo de alguna maneira, sabes? Non está dicindo, pois non, é que teño que pelexar, non temos que demostrar máis, temos que demostrar que somos boas e que estamos aí, pero como te demostrarías ante calquera situación, o sea, eu creo que debemos tamén quitarnos, sinceramente, esa losa que temos encima de temos que demostrar, porque encima é unha exigencia que nos estamos autoimpoñendo e que nos xoga moitas veces a contra nesa conciliación que falamos, nesa vida diaria que todas temos. Entón, esa autoexigencia de temos que ser as mellores, temos que demostrar tal, non, o sea, eu creo que debemos tranquilizarnos un pouco nese sentido e dicir, joder, somos boas, estamos aquí, por algo será, vamos a seguir tirando pouco a pouco e seguir o noso camiño. É un pouco facer iso co mundo de, vale, pois o fora, pero non eu vou por aquí, non? Eu creo, Raquel, que o problema ven basicamente, e creo que cando xurde esa latencia, porque o viví moi cerca delas, vivino eu, bueno, imaginadevos a diferencia que había entre a formación desta banda femenina de cada unha delas, que a miña foi porque estábamos nun colexio de monxas exclusivamente femenino, o sea, imaginadevos a dicotomía que hai aquí, non? Pero eu o que vexo é que son realmente conscientes cando están sometidas á condescendencia patriarcal, de decir, bueno, como me pasou a mí unha vez, non, é que a agorafobia xa non a vamos a coller porque é que xa hai outro grupo de mulleres programado. Ese é o problema, vale? Cando sufrimos esa condescendencia, cando o mellor ti non eras consciente desa realidade, e esas situacións son as que che poñen en alerta e dicir, ostra, pois sí, somos todo mulleres, ostra, pois ainda vai a ser un problema, non? O que nun principio... Claro, que nun principio ás veces a min teñeme preguntado, non? Bueno, e pode ser positivo manexar unha banda, bueno, manexar, por Dios, é que isto ven moito de traballar con un grupo de manager manexar, o sea, non, traballar, por suposto, con un grupo de mulleres e dis, bueno, nun primeiro momento pode resultar atractivo, agora non tanto, como decía Susana, que xa está máis normalizado, aparecen incluso xeracións máis novas que a elas, que se me parece complicado, pero bueno, aparecedes vos de repente, todo mulleres, pero a cuestión é que ese primeiro momento que pode ser unha chamada de atención, bandas de mulleres que fan rock, despois convértese en que tes que demostrar que estás ao nivel dos demais. Non, eu sempre poño como exemplo a estas mulleres que son unhas mullerazas increíbles, mullerazas da terra do Barbanza, que aí tamén hai moito carácter. Fixeron un exercicio que a mí me pareceu dunha generosidade brutal, pero ao mesmo tempo dun sometemento increíble, que foi que cando gravaron o seu primeiro disco reflexionaron e dixeron, ostras, a ver se non vamos a estar ao nivel de defender isto, non ao nivel respecto dos demais, sino a un nivel personal, porque unha cousa xa sabedes que gravar un disco, que hai os seus truquis e as súas movidillas aí para disimular, pero logo hai que subir en riba dun escenario. E adicaron un ano das súas vidas a mellorar profesionalmente, Susana estudiando canto, Sabela estudiando guitarra, Paula estudiando batería, porque querían estar ao nivel que se supoñía que tiña que estar unha banda de rock, e o que dicía Mariña. Logo suben unha banda de 4 tíos que van vestidos como lle dá a gana e que tocan como o verdadeiro cu, e ninguén cuestiona que estén tocando ben ou mal, simplemente molan ou non molan, nada máis. Pero sí que hai ese suizo paralelo, e non deberíamos de ter esa presión, pero pareceme moi complicado hoxe en día todavía desprenderse de ela. Sí, o sea, sí que a sentimos, pero, bueno, sí que me parece que tenemos aí que hacer un autoexercicio, pero, bueno, dentro logo con a agorafobia, bueno, nos creo que, bueno, viñes a Castrelo, nos de teloneiras, quero decirte que moitos dos comentarios da xente cando foron, de que grupo fora? Enemigos. Dentro dos enemigos, sí. Xa non me acordo, pois si, me acordo que cando lles chamamos para que foran teloneiros de los enemigos,
o sea, te lo juro, non pensei nin por un momento en tema de, bueno, vamos a propoñer a Agorafobia porque o Concello, pois porque era un grupo de mulleres, non, porque me pegaba musicalmente, o concepto nos encaixaba. En ningún momento me plantexei, e despois cando subichedes o comentario original, cuidado con las me cago en la leche, lo defendieron moi bien, é Castrelos, non é é un campo... Quizás ese punto, non? De que moitas veces en vez de collelo por o grupo en sí, pola calidade do grupo, mírase que haxa integrantes mulleres, a cantidad de integrantes para ter un tanto por cento nos festivais, non? Tamén é algo que... A cuota, sí, non. Eu creo que non debe ser así, o sea, debe ser unha cousa, como ti decías, o nacemento dun grupo orgánico, pois igualmente, e temos que partir, aunque sexa difícil e haya que facer un esforzo, porque hai que facer un esforzo a veces, pero debería empezar a saliros dunha maneira natural ese razonamiento de a nós, por exemplo, este ano que estamos vendo o Underfest, a edición deste ano, estamos vendo as propostas de cartel e o que estaba comentando como un socio outro día, me dicindo, al final non vai salir un festival de todo o grupo de mujeres, pero non foi querendo, creo que ao final vamos a ter un ou dous grupos encabezados por homes, pero realmente polo que nos está chegando, por eso creo que é super positivo, polo que nos está chegando de grupos de que están emerxendo, de grupos tamén a nivel de Europa, ao final están facéndose cousas super interesantes de grupos encabezados por mulleres, e a nós foi unha pura coincidencia de, ostras, nos está chegando, pues joder, está moi bien esta propuesta, e ao final vamos a ter un cartel mayoritariamente encabezado por grupo de mulleres sen buscalo, o sea, sen buscalo de vamos a facer iso, eso creo que é algo super positivo e me alegra que este pasando iso no sector a nivel de creación artística. Esperemos que chegue, me volvín a ir, pero non me preocuperes, ao final nós tamén o que queremos con esta charla é que tanto as mulleres das diferentes xeracións poidan sacar proveito do que se está falando e tamén as novas pois que poidan coñecer un pouco o sector, non? Porque ainda que queiran dar un pequeno paso ou non se queiran dedicar profesionalmente teñen que coñecer a realidade do que está pasando. Pero sí que agora sí que me gustaría, dentro do posible, ainda que falemos de máis cousas, centrarnos un pouquiño nas vosas profesións, é dicir, que nos contedes eses puntiños que lles poden axudar a rapazas a quizás plantexarse, dedicarse, non? Porque hai compañeras que estudiaron arquitectura e poderían chegar a facer infraestructuras. Ti estudas abogada, tamén se pode permitir saber sobre propiedade intelectual. Pois coñecer o que facedes e despois xa pasamos á parte artística que tamén nos parece moi importante. A ver, pois eu, bueno, igual que Patri, non, porque eu soy unha negada musical, o sea, eu teño un triángulo, creo que sei tocar, o sea, non dou pa máis, de verdad. Pero, sen embargo, sempre estive moi vinculado ao mundo da música, porque me encanta a música, como ointe, por decirlo así, iba a concertos desde sempre, estive moi vinculada pois o meu mozo, que hoxe o meu marido tiña unha banda de rock, entón pois eu os acompañaba sempre, ao final me fui involucrando con eles en a organización dos seus concertos, o manager me odiaba, estas cosas, pero bueno, entón fui un pouco a pouco meténdome nesa parte de backstage, por decirlo así. Despois, bueno, eu estudiei un máster de produción en xestión audiovisual, pensaba que me gustaba máis a parte audiovisual de a tele e tal, e me fun metendo aí, na parte dese backstage, porque realmente o que vin é que a mí o que me gustaba era organizar, realmente a parte de organización, un promotor o que fai realmente dende o nacemento dun proxecto que ti tes que telo na cabeza cando se trata dun proxecto, dun festival, dun concerto, a final é un proxecto, entón ti tes que facer esa labor previa de xerar o contido e despois xa ven o mundo que se trata de leválo adiante, que é pois buscar os permisos, falar coas institucións pertinentes, presentar as propostas, cos artistas, negociar os cachés e organizar a produción. Lóxicamente, despois dentro dunha empresa, dunha oficina, hai departamentos de produción, departamentos de marketing, unha asesoría legal, e sempre hai estamentos, pero ao final o promotor o que ten é que tomar decisión sobre todo, porque a súa responsabilidade última é que todo saia ben. Entón, a complicación e a responsabilidade e o nivel de exixencia do promotor moitas veces é invisible nese sentido, porque o noso traballo empeza dende que se xenera o proxecto hasta que a última persoa do público se vai á súa casa e o grupo xa non está na cidade, porque incluso cando se acabou o concerto o grupo sigue na cidade e sigue dando por salir, entón, que non é a primeira vez. Entón, claro, é un traxecto moi longo de moitos meses de traballo, e incluso nos agora, bueno, pola situación da pandemia tamén, nos estamos vendo xira xa para 2023.
se están vendo, nos estamos adiantando xa 2023, 2022 por suposto, porque todos os guiris se aplazaron e fixeron boom, 21 ou 22, pero entón tamén a traballar a nivel internacional supón moito desgaste ese tema do calendario de xiras, pero se o labor de promotor realmente é o que está como se ti pos un foco pois dende arriba, hai moitas áreas por debaixo, pero ti tes que ter o foco en todas, saber un pouquiño de cada un. Eu non son experta técnica, ni moito menos, ni nada de estructuras, ni nada, ni de legal, ni de comunicación, pero sí que tes que ter un foco de saber un pouco de cada unha para facer así un barrido e detectar se hai algunha que está indo mal por un lado, por outro, e intentar reconducila, porque ao final, sobre todo que a responsabilidade final como promotor é túa, aí sí que non hai volta. Bueno, pois o manager é o que dixo a Raquel respecto aos artistas, non no sentido de que a responsabilidade final sexa nosa, non é o que facemos, podemos definirnos como a parte executiva do artista, a que materializa as propostas de valor, a que analiza, a que promove, pero sí que é certo que temos que ter esa visión amplia, sempre en consonancia baixo o meu punto de vista co artista, non existe outra forma de traballar, a pesar de que sí que existen outros modelos de management que, bueno, serán igualmente válidos, pero non van conmigo. Partindo dese diálogo hai que establecer unha serie de premisas e unha serie de obxectivos, e o manager é o que se encarga de materializar, que polo menos intentar que eses plans cheguen a unha consecución, non? Hai unha planificación discográfica, unha planificación de xira, unha planificación de comunicación, unha planificación de internacionalización, que van a depender tamén, por suposto, das intencións da banda, da disponibilidade da banda, porque unha das cousas que xa puxo Mariña en riba da mesa e que Susana coñece ben é que o desenvolvemento dunha banda é algo que require moitísimo esforzo, moitísima inversión e moitísima vontade por parte das artistas, non? Por lo tanto, bueno, a nosa labor está condicionada á disposición do artista, o talento, por suposto, xoga un papel importantísimo en todo isto, non nos olvidemos que unha banda que non aporte realmente unha proposta que agrade ao público, por moito que iramos, vamos a ser incapaces de sacarla adiante, pero a verdade é que é un traballo moi bonito porque é moi creativo. Non é ao mellor tan, digamos, tan, como definilo, non é tan global, porque sí que tes que entrar en cada unha desas parcelas para estudiar diferentes opcións, ou inventar, ou desenvolver, ou materializar as peticións da banda, pois saber que acción podemos facer ou podemos poñer en marcha para chegar a este obxectivo, ou, vale, queremos ir a tocar fora, pero por onde podemos empezar, que países poden ser os focos, vamos a analizar datos das redes, datos de Spotify. A verdade é que é unha parte que permite moito o desenvolvemento, e hai o único problema que hai é que non hai ningún estudio específico para isto, igual que tampouco hai para promotor. É unha loita na que estamos fai moitos anos de que se recoñezan determinados estudos reglados para poder desenvolver as nosas profesións con confianza, de ter un aval. Por iso eu, bueno, ao final acabei facendo producción de espectáculos porque era o único que atopaba que encaixaba máis dentro do meu target, pero bueno, abogadas, economistas, productoras, sonidistas, todas poderían seguro enfocar as súas carreiras e os seus estudos cara a calquera das dúas profesións. Por exemplo, Mariña e Susana, como vedes vos a axuda dunha figura como é, por exemplo, a do manager ou a figura dun promotor, que ao final son os que están aí máis cerca, ou a figura do promotor é o que dá a oportunidade aos grupos de tocar nos seus eventos, e o manager é o que axuda? Como sentides vos como artistas estas figuras, sobre todo, bueno, do manager, que é a que tedes máis cercana, quizás? Un manager é moi necesario. O artista tense que dedicar a compoñer. O sea, ao final é a parte creativa de crear o produto, entón que alguén che este buscando os concertos, pois a min deixame o meu espacio para eu poder facer o que teño que facer. Entonces é moi necesaria a figura do manager. Ti como artista, obviamente, unha persoa necesita un equipo. É dicir, non podes traballar ti só, por moito que queiras facer todo, é imposible. Entón,
obviamente necesitas profesionais que saiban o que fan, porque eu como artista non sabería, obviamente, o sea, necesitamos persoas con preparación e con formación e que nos poidan axudar a levar os nosos proxectos a cabo, porque ao final unha banda non son só os artistas, sino é un equipo enorme de un montón de xente coa que te tes que coordinar e por iso, pois, obviamente, un manager, unha produtora son figuras fundamentais. E agora xa unha pregunta máis creativa, que é o que vos anima a vos a crear? A facer, pero tamén proxectos, o sea, a hora de crear música, a hora de crear ideas, un espectáculo, un proxecto, onde buscades vos a inspiración que o mellor lle pode axudar a rapazas ou a mulleres que se están dedicando xa de máis adultas á música, ese nivel de crear? Pois, non sei, a ver, eu... Non, a ver... Complicada, esta pregunta de pillar de examen. Non, a ver, eu creo que se pode atopar inspiración ou ganas de crear en un montón de sitios. Ou seja, eu son unha persoa a que lle gusta moitísimo aprender. E son moi curiosa, entón sempre intento pois saber máis ou buscar. Non sei, eu supoño que a inspiración moita saco a de ver cine, de ver pelis, un montón de pelis e de escoitar un montón de música que me gusta ou música que non coñezo tanto, quizáis, para abrir un pouco os meus horizontes, porque ás veces tes que sair un pouco do que coñeces para descubrir cousas novas. Entón eu creo que é superimportante aprender e apoiarte en outras artes. Sí, eso que dei Mariña é totalmente certo. Se te quedas só nun estilo, ao final cerraste moitísimo a hora de compoñer, entonces escoitar moitísimos estilos axúdate moitísimo, inspírate moitísimo. Outra cousa que a min personalmente me inspira moitísimo é o meu entorno, as miñas relacións sociais e os meus sentimentos. Eso, a hora de poder expresarme, quizáis o fago moito mellor con unha guitarra e cantando e falando das miñas cousas que falando, pero, bueno, supoño que defecto de profesión. No, pero ao final a música é unha expresión artística, entón, pois cada un busca, a xente busca en palabras e outros fan palabras e música, que son dúas cousas ao mesmo tempo. E ao mellor vos, como xa máis parte xestora, máis parte tal, ao final tedes que buscar tamén creatividade. Patricia, como manager? É un pouco mesmo que como sacas do entorno. Eu, bueno, como xa comentei antes, eu personalmente son público habitual de outros festivais, de outros concertos e de moito tipo de música tamén. A mí me gusta tamén a música clásica, me gusta o rock, me gusta cousas de trap, me gusta todo e intento ir dentro dos meus gustos ou dentro dos artistas que podo intento ir a maior parte, e o meu socio é igual, nese sentido moi inquieto musicalmente. Entón, intentamos sempre, pero xa por gusto propio, asistir aos máis concertos posibles, máis festivais, cando hai unha cidade, ir a todas as propostas culturais relacionadas co ámbito da música e non, a mellor con mezcla de arte, para saber o que se está facendo en outros sitios, porque despois sempre podes readaptar e te xurden ideas. Ostras, pues, pero isto está moi bien, isto que están haciendo, ostras, pero se lo combino con isto, pues a lo mejor puedo hacer, por exemplo, a propia idea do Underfest, nas que nos sentimos moi orgullosos de desenrolar ese festival en Vigo. Pois foi un pouco vendo porque os fanos do Monkey ou de tal, entón, bueno, xa hai ese tipo de festivais en cidades grandes, en Berlín hai un festival así, entón, ese tipo de festivais de diferentes locais que ti vas coa túa pulseriña accedendo a diferentes salas, podes ter un concerto de electrónica, un concerto de clásico, un concerto de rock, e vas tocando de diferentes estilos, é algo interesante, non se está facendo aquí, entón, esas ideas xurden a base de coñecer e de ter esa inquietude por saber o que se está facendo noutros sitios. É un pouco mesmo, pero unha parte de organización. Sí, pola miña banda, bueno, eu xa creo que estou facéndome maior e teño un punto repelentísimo, sí, xa me estou facendo maior, pero teño un punto bastante repelente que xa non traballo con aquelas cousas que realmente a min me motiven. É dicir, podo ter obviamente un cliente o que tes unha relación e é unha relación de moito tempo e hai veces que tes que ceder, pero cando é un proxecto novo, cando toca crear algo, se non me gusta, non son capaz xa de poñerme a materializar o proxecto por unha banda, e logo por outra estou apuntada a máis newsletters das que podo atender, entón igual que Raquel, intento buscar inspiración na miña faceta de manager noutro tipo de artistas que non teñan nada que ver cos que eu traballo nin cos estilos, para intentar extrapolar determinadas accións e adaptalas
a contorna que lle corresponde, non? Obviamente hai accións fantásticas que se están facendo dende a urbana hoxe en día que non podes collelas e extrapolalas para unha banda de rock, non? Pero sí que ao mellor, dándolle unha volta e pensando na realidade na que está asentada esa base, sí que pode haber un fío conductor. Pero sí, eu creo que neso coincidimos todas as que estamos aquí, que a inspiración está fora e que se trata de empapar e de estudiar e de ler todo o que está acontecendo no mundo, porque ao final, bueno, a arte en xeral é unha manifestación colectiva e todos estamos bebendo dela constantemente en todas partes do mundo. Que ben. Agora quería pasar a outro punto que me parece moi interesante, que vai moi unido, que falades antes, non, da figura da muller na industria musical. Como vedes vos a importancia desa creación de asociacións, como pode ser, no caso das artistas, Músicas ao Vivo, que fan un traballo increíble aquí en Galicia, a asociación MIM a nivel xa máis tal, pero tamén ter unha asociación como pode ser o APM ou Festivais de Galicia que traballa xa puntos concretos. Como pode axudar as profesionais, as futuras profesionais, pero tamén ao mellor as rapazas que queren coñecer un pouquiño máis o saber destas asociacións? Como credes vos que pode... Porque a veces non se nos fala de que existen estas asociacións e pareceme moi interesante que as poidan coñecer. Bueno, a asociación MIM naceu con un único obxectivo que é desaparecer. Terá éxito no día no que non faga falta que exista a asociación MIM. E dende MIM levamos, bueno, pouco tempo, pero creo que levamos un percorrido constante e con unha moi boa evolución, onde estamos, bueno, poñendo negro sobre branco sobre as situacións que se constatan nos festivais, como decía Raquel, pero non só na palestra, no escenario, sino tamén da equipa de profesionais que temos traballando neses eventos, non? Agora mesmo, fai moi pouco tempo, acabamos de publicar un estudo moi interesante sobre a participación da muller na industria musical, que eu creo que é un estudo que habría que facerlle ler a algunhas persoas obligatoriamente, porque as cifras son realmente alarmantes e despiadadas con nós, coas mulleres, e acceder a min é moi sinxelo. De feito, temos incluso un programa que agora mesmo está parado polo tema da pandemia, por recuperarnos un pouco e reestructurar. É moi difícil traballar nunha asociación a nivel nacional cando non podemos desenvolvernos como realmente quixéramos, pero temos un programa de mentoring para aquelas rapazas ou que están comenzando ou que queren comenzar, para poder asesoralas e poder darlle as pautas a seguir, sempre da man dunha profesional que lle poida orientar correctamente. Porque, bueno, vamos a decir que a Asociación MIN é a Asociación de Mulleres da Industria Musical, que non o dixen, e o mellor hai xente que non a coñece, e que está a nivel de todo o Estado. Estatal, sí. Pois eu, a ver, dentro das asociacións as que pertenzo, precisamente, pois MIM, hai membros de MIM tamén en APM, deron na última asamblea, deron unha charla bastante polémica tamén, como sempre, porque claro, estamos no foro que estábamos con tanto, pois, houve polémica, estaba clarísimo que iba a ser así. Pero bueno, sí que é importante, evidentemente, que existan, é fundamental, e para as rapazas, pois, asociacións, por exemplo, como a nosa, pois, a ver, dentro das asociacións Festivais de Galicia, pois sou unha única muller, xa non é, pois, dos 7 festivais que están representados, que son como os festivais máis representativos de Galicia, pois eu sou unha única, pero son a presidenta. Entón, bueno, Vou-te interrumpir. É a primeira vez que unha muller da industria é presidenta de cualquier asociación que exista en Galicia de profesionais. O sea, cuidado, Raquel, non te quites mérito, vale? É a primeira vez que unha muller é presidenta dunha asociación profesional, da igual, do eido que sexa, porque hai moitas, non? Hai no eido de productores, no eido de festivais, no eido de profesionais técnicos, e é a primeira vez que temos unha presidenta. Gracias. Bueno, pues gracias. Pero sí, a ver, me gustaría que evidentemente pues estiveran, sobre todo a miña, o sea, das de Festivais de Galicia, porque son todo homes, as de Festivais de Galicia, pero bueno, por eso tamén hai que romper unha lanza, eles me escolleron a min, porque eu evidentemente me presentei candidata, pero eles me escolleron, non? Entón, a ver, nese sentido de cara á asociación, por exemplo, de Festivais de Galicia, eu sí que noto, e eles están notando tamén, polo que me din, que sí que hai un cambio na maneira de levar as cousas as mulleres que os homes. Eso creo que é unha generalidade. Nos tendemos máis hacia
intentar conciliar diferentes cousas, intentar que as cousas se faian, como decía Patri antes, nun equilibrio. Intentamos, eu creo que a empatía aí xoga un papel fundamental no noso ser que xa ven. Entón, creo que somos moi importantes e fundamentais nas asociacións, sobre todo xa por esa maneira diferente un pouco de facer as cousas, non? De cara ás novas, pois, por suposto, todas as portas están abertas. A ver, a nosa asociación, claro, a asociación de festivais profesionais, pero, por suposto, se alguén teñe algunha dúbida, algunha rapaza, oye, pois mira que estou pensando en facer un festival aquí, por suposto, lle diremos, tamén temos un manual de boas prácticas na parte de festival, en concreto, máis centrado nos temas dos festivais que fixemos e que presentamos. Entón, na PM, xa, claro, a PM que xa como un monstro, non? Porque a PM é como, pois eso, todos os grandes promotores de España están ali, é como un moi monstro, pero sí que tamén hai un canal para poder dirixirse ante calquer dúbida. As asociacións eu creo que son fundamentais e dan esa sensación e son moi importantes de cara á interlocución para as administracións, porque ao final non é o mesmo que ti defendas unha particularidade como unha empresa, como outra empresa, que cando hai unha asociación, agora mesmo, sobre todo co tema da pandemia, estamos sendo un vehículo fundamental para facer chegar ás administracións todas as problemáticas. Neste sentido, por exemplo, lle comentaba agora a Patri, levamos un ano pedindo unha reunión coa Consellería de Sanidade para que atenda tamén a nosa tal, e, bueno, por fin parece que a temos. Entón, esa labor das administracións de decir, veña, temos este problema, pero é colectivo, é fundamental. E, por exemplo, para vos, saber que existen asociacións como Músicas ao Vivo, que sempre pode ser un plus porque teñen xa un equipo detrás que poden asesorar, o mellor vos tedes compañeras como pode ser Patri ou Gonzalo, pero sí que o mellor para artistas que están empezando, que supón ter unha asociación así tan preto como pode ser en Galicia? Bueno, obviamente é unha ferramenta moi útil, ter alguén que che este asesorando, que poidas acceder. Eu sou un socia de min e estiven participando en algúns eventos delas, e a verdade é que é moi necesario que exista algo así. Pois, eu creo, a ver, eu personalmente non sabía que era a min, vale, a comentar. Pero, obviamente, é super importante, pero é o que dixo Patricia, é dicir, estas cousas están destinadas a desaparecer, é o máis importante. O mellor é que non teñamos que vernos protexidas por este tipo de ferramentas e que simplemente podamos estar á mesma altura que calquera outro artista masculino, e iso. Pero obviamente pois é moi necesario agora, oxalá no futuro non o sexa. Sí, por suposto. Bueno, e decir tamén que Patricia fai esta semana, xunto con outros compañeiros, sacou o manual de boas prácticas para espectáculos ao vivo dende a Asociación de Xestores Culturais, que tamén é moi importante decir que a cultura é segura, que hai que seguir facendo cultura e que hai profesionais como Patricia que se están encargando de realizar estes manuais. E sobre todo, onde se fai moito fincapé, aquí ven o subtitular de propaganda, na sostenibilidade a nivel social, vale? É unha das cousas no que máis nos implicamos nesta elaboración deste manual, de facer que as nosas profesións permitan desenvolver vidas normais e conciliar, non? Que os soldos sexan xustos, que as mulleres sexan integradas, eso tamén aparece como boa práctica. Así que, bueno, o gallá que cale en algunhas mentes que todavía non o entenderon, porque sí que é certo que vamos cara mellor, como di Mariña, esperemos que dentro de pouco non fagan falta nin manuais, nin asociacións, nin nada, pero, entre tanto, temos que artellar isto de algún xeito. Respecto ao que comentábamos antes, perdón, ese remato, o tema das cuotas, eu sí considero que as cuotas son necesarias, son totalmente imprescindibles, simplemente polo feito de que hai xente que non é capaz de chegar a esa conclusión tan generosa como chegachedes vos de por sí, sobre todo, ademais, cando falamos de diñeiro público. Hai unha lei de igualdade que hai que cumplir, e en base a esa lei de igualdade, dende o momento en que estás empregando fondos públicos para facer calqueira proposta cultural, ten que cumprirse esa lei de igualdade. Voto en falta esa fiscalización por parte das administracións de comprobar que efectivamente se está cumprindo, pero sí que é necesario. E, insisto, o gallá que dentro de 10 anos nos volvades a invitar e estemos aquí dicindo, os acordáis aquella vez? Pero creo que todavía queda moito camiño que facer. A verdade é que, por exemplo, teño que falar por parte de Descubras do equipo que nós temos a sorte de que temos unha institución pública como a Deputación que apoia este proxecto e que moitas da súa programación pois que é para que imiten outras institucións, non? Porque hai moitas mulleres e moito contido artístico de diferentes
eidos. E xa para rematar, para que tampouco se faga moi largo, pero que sí me gustaría saber que lle decides vos as rapazas ou a esas mulleres que da igual a edade que teñas, pois queren dar os seus primeiros pasiños porque ao mellor as súas circunstancias na vida tampouco lle deixaron, que consellos lles dades, que lle animades a facer? A ver, eu penso que facer música non é algo tan difícil, non necesitas ter un título de conservatorio, non necesitas, non sei, parece algo moi complicado, pero realmente todo o mundo pode facer música, aínda que non teña recursos, vaya, pero digo, todo o mundo pode facer con talento. A ver, para quen se exclui, non? Refírome, unha persoa que teña moita inquedanza realmente e que teña moitas ganas, pode facelo de calquera maneira. É dicir, aínda que non teñas unha guitarra, hai un montón de aplicacións para o móvil, o sea, podes facer cousas de calquera maneira posible se tes ganas. As ganas, importante, punto, botarse pa diante, non? Tamén quero que non lo digades dende o punto de vista xa o mellor de parte detrás dos escenarios, porque eu son como ti, o sea, a mí non está encima do escenario, pero eu non me gustou. Bueno, non estuvo mala experiencia, pero logo hai que demostrar. Pero sí tamén desa parte, non? A ver, eu animaría as rapazas a que, bueno, é unha mágoa ter que decir isto, pero a que sí que busquen esas referentes. Refírome a que con plataformas como Descubras, por exemplo, ou como Asociación MIN, sí que hai un lugar onde acudir, e eu penso que no momento no que estamos sí que é certo que hai unha gran sororidade. A min teñenme chegado moitas rapazas preguntándome, eu encantadísima ofrezo todo o soporte e axuda. Eu creo que estamos nun momento no que sí estamos alineadas e estamos, como decía antes Carmela, dispostas a demostrar que vimos aquí, que queremos o noso espacio e que non vamos a renunciar a él, non? Entón, buscade, ao mellor a min naquel momento, cando eu decidín adicarme a isto, ou ti Raquel, non tiñamos internet, eso non existía, e buscar referentes. Eu lembrome de Rosa Lagarrigue, porque era manager de Mecano, e me encantaba Mecano, pero non tiña ningún referente, non había absolutamente ninguén onde poñer os ollos a quen preguntar. Pero hoxe en día, con todos os instrumentos que temos, eu penso que é moito máis sinxelo, e as animo a que busquen, a que descubran plataformas como Descubras e que vayan aí, que investiguen, porque seguro que hai alguén, e ao final entre as redes sociales e todos os medios que temos hoxe en día, vai a ser sinxelo que alguén lles bote unha man. Sí, un pouco mesmo, por exemplo, o exemplo de Rosa que decía, es que claro, é un exemplo fundamental. Cando nos entramos a PM estaba Rosa Lagarrigue, bueno, Rosa. Sí, estaba Rosa Lagarrigue, eu, Sandra Rotondo, que era outra, que son dúas pedazos de mulleres que levan tamén, pois, esas sí que levan esas foron as que nos abriron o camiño, non? Efectivamente, esas foron as que nos abriron o camiño en moitos sentidos, e son mulleres super fortes. E tamén, polo tema da sororidade que decía Patri, é fundamental que agora aproveitemos ese momento, porque sí que, por exemplo, neses primeiros intres, sí que parecía que estábamos todas competindo entre todas. Eu creo que tamén eso foi algo intencionado, sinceramente, dende moitas partes, que se nos pretendía enfrentar... Interesado, se nos pretendía enfrentar, minusvalorar unha para crecer outra. Entón, creo que todo iso, gracias a todas, o superamos, por suposto. Non isto non é unha competencia entre todas, senón é unha loita común, e creo que nos debemos basar niso, e as que empezan deben ser moi conscientes diso, que eso xa está pasado, non estamos competindo entre cal é mellor, ni can vale máis, ni que estás ti e non estou eu, todas podemos estar e todas nos vamos a axudar a estar. Entón, creo que eso é moi importante, que recurran a nós, como decía Patri, como figura se necesita, como unha referente, que se pode gañar a vida perfectamente con isto. Podes ter unha vida normal e tranquila, eu a teño 2 fillos pequenos, un marido... Bueno, tranquila, vale, me pase de rosca. Normal, podes ter unha vida normal e organizada, tal, con logística complicada a veces, pero se pode ter. Como todo, creo. Como todo, claro. Hoxe en día é complicado, pero se pode ter. Entón, por suposto, para calquera cousa, se hai interese, tes que seguir para diante, independientemente das cousas que te veñan polos lados. Hai que seguir o camiño e apoiarte en quen te apoia, non apoiarte en quen te vai a botar para atrás. Eso é fundamental. Eu penso que unha rapaza así a primeira vista non pode ver dúas trabas, que primeiro dedicarse a un sector como a cultura, que obviamente pois non todo o mundo pode dicir que vive desto, e bueno, e o de ser unha rapaza, non? Ser unha rapaza e ainda por riba a dedicarte á cultura que non está moi valorada, o sea, tira un pouco para atrás, non?
Entón, o que eu aconsello a esa nena que queira, que teña motivación e que teña gañas de compoñer e de facer música, é que, sobre todo, que disfrute do proceso de compoñer e de crear. Eu penso que o proceso é moi importante. É onde realmente, bueno, eu personalmente, onde me sinto feliz, onde se cando estou nun estudio non teño a necesidade de estar contando nas redes sociais o que estou facendo, non teño a necesidade de estar... non, son feliz aí. Entonces creo que é moi importante disfrutar desa etapa, non? E de facer o que realmente se gusta e que che fai feliz. Entonces eu creo que ese é o mellor consello que lle podo dar a unha nena. Que ben, a verdade é que eu estaría falando todo o día con vos, porque ao final a música creo que é o nexo de unión, tanto para a xente que se dedica como para a xente que non se dedica, pero que lle apasiona a música, pero bueno, que xa o tonto xa nos dou a hora, xa nos pasamos un pouquiño. Pero bueno, eu que quería tamén decir é que me gustou, me pareceu moi interesante de que as rapazas que empezan por casualidade, que non se lles bote para atrás, sino que se lles dé polo menos a oportunidade de seguir coñecendo, aínda que despois collas outros camiños diferentes. Tamén a oportunidade de coñecer todos os postos que hai detrás da industria musical, porque, por exemplo, a figura de promotor, a figura de manager, a veces está como máis diluída, pero que é moi importante coñecer todos eses postos para que as rapazas realmente poida cambiar ese balance, non? Do chegar ao 50-50. Porque hoxe, por desgraza, non temos unha representante técnica de son, pero quizás sexa unha das figuras que menos todavía hai na industria musical. Pero que é moi importante que animar as rapazas a que se lles gusta o son, que teñen o apoio das outras profesionais para poder estudalo. Bueno, quero dar tamén moitísimas grazas a estas 4 mulleres por vir, porque a pandemia foi nos atrasando todo isto, pero conseguimos estar aquí todas. Os que estades aquí, tamén as escolas, porque ao final as escolas estades nos apoiando un montón, as profesionais, as institucións públicas, porque é moi importante, Carmela, que sempre nos anima cas súas palabras, e tamén aos compañeiros que nos axudan, porque falamos de mulleres, pero se non temos o apoio de homes que xa están na industria, ainda vai ser moito máis difícil chegar aos obxectivos. Así que a min gustame moito dar as gracias, así que doxe as gracias a todo o mundo, porque senón non sería posible. Non sei se tedes algunhas preguntas, ou hai algunha pregunta que vos gustaría facerlles? Non? Mira, sí. Me gustaría preguntarle as dúas máis xóvenes. Na casa, cando decidistes dedicarvos a música, vos apoyaron, vos dixeron, iso onde vos vades a meter? A ver, a mí sí, pero porque o rollo principio non foi papá, mamá, vou estar nunha banda de rock. Era unha actividade, entón, guai, o sea, foi un proceso moi lento de decir, vale, agora temos un concerto, agora xa non estamos en Galicia, agora estamos en Madrid, ou, sabes, móveste moi pouco a pouco, entón, pero a ver, realmente os meus pais sempre me apoiaron moito nisto, así que non tiven esa presión na casa ni nada, vime bastante libre, pola miña parte. Bueno, no meu caso é máis tradicional. Bueno, eu estudei unha carreira antes de dedicarme profesionalmente á música, entón houve como varias fases. Ao principio foron eles os que me animaron a estudar, me compraron as guitarras e tal, entón foi como, sí, veña, adícate a isto, pero como hobby. Cando isto se empezou a poñer un pouco máis serios, sí que dudaban e me dicían, de verdade te vas a dedicar a isto que non está tan valorado, mira como acaba esta xente. Bueno, pois ao final son os referentes que teñen, claro, rock and roll, no. Pero sí que é certo que bueno, eu vexo un sonriso pequeniño cando ven unha noticia no periódico, entonces eso para mí xa é moito. Os estereotipos tamén que hai na música, que por desgracia siguen... Non vamos a decir a frase típica, pero vamos, que sí que sigue aí en riba. Alguna preguntiña máis? Non? Bueno, pois moitas gracias por vir outra vez, direi polo 50 veces máis, a todos os que estades, bueno, pois seguimos avanzando. Tamén vos quero falar que igual que min, nosa pequena escala, porque, bueno, por ahora estamos aquí, que queremos seguir crecendo con este proxecto, tamén dentro de pouco falaremos dun programa de mentoría, no que tamén tenemos profesionales que van a colaborar,
Así que se hai as rapazas que lles interese ou teñan un proxecto, unha canción, e lles interese, pois que estén atentas a todo e que busquen referentes. Nos na nosa plataforma temos moitas referentes, pero buscade, xa sexan locais, nacionais, internacionais, hai moitas mulleres do pasado, do presente, esperemos do futuro, que están facendo cousas e que vos van a axudar e que nos siguen animando, polo menos a min, todos os días. Ahora vamos vos deixar con un vídeo da plataforma por se non nos coñecedes, porque se queredes coñecernos un pouquiño máis, para que o vexades. Benvidas a Descubreas. Nesta web falamos de música e de artistas, sonidistas, productoras, profesoras, diseñadoras, managers, porque compartimos a túa paixón. Descubreas nace para dar a coñecer a música desde o principio e sen deixar a ninguén atrás, para que entre todas e todos poidamos cambiar a realidade. En Descubreas poderás atopar todo o que precisas saber sobre a industria musical e o seu particular universo. Novas relacionadas coa escena musical, lanzamentos, novidades, playlist. Unha selección dos vídeos máis potentes das redes onde nenas e rapazas amosan o seu talento. Entrevistas nas que artistas e profesionais da industria musical contannos as súas experiencias en primeira persoa. Videotutoriais con información de utilidade para os teus primeiros concertos, grabacións e vídeos, ou sobre como coidar a túa imaxe artística. Unha consultoría musical en liña onde poderás preguntar sobre todas as túas dúbidas. Unha axenda con todos os eventos en feminino que non te podes perder. Concertos, festivais, talleres. Tamén poderás atopar un novo mapa creativo onde coñecerás os diferentes traballos das mulleres profesionais que xa conforman a escena musical galega. E ademais, poderás optar a participar nun programa de mentoría con asesoramento profesional e acompañamento nos diferentes procesos do teu proxecto musical. Síguenos. Xuntas podemos cambiar a realidade. Muchas gracias.